Vilagarcía agarda unha resposta da Consellería de Política Social sobre o seu plan de erradicación do chabolismo. O goberno local trasladoulle a súa proposta á Xunta, desmantelar os poboados de Cornazo e Verdón e ralexar as familias en pisos. Lle trasladamos esta necesidade de colaborar, como se fixo no seu momento, no poboado de Peñamó, na Coruña, que se desmantelou un poboado e a xente foi ubicada en distintas zonas da localidade da Coruña, e nos plantexamos unha proposta, algo similar, contribuir a erradicar esas infravivendas nas que viven moitas familias e reubicar as familias para que podan integrarse con normalidade. Para levar a cabo o proxecto, o Executivo local precisa da axuda do goberno galego. A Xunta polo de agora non deu resposta ás peticións municipais. Rabella cree que é urxente atallar a situación canto antes. Necesitamos a implicación da Xunta de Galicia para poder atallar esta problemática, porque, insisto, é algo que nos supera. Entón, pedir unha vez máis esa colaboración da Xunta de Galicia é unha realidade que afecta a moitas familias, moitos nenos e nenas que están vivindo nesa situación, nesas infravivendas, e entendemos que ten que darse un paso en favor da normalización do colectivo xitano. O goberno local rexeita que a súa proposta poida xerar malestar entre a veciñanza. Cree que nunha sociedade avanzada o xusto é que as familias que a día de hoxe viven nas infravivendas poidan insertarse na sociedade. Eu creo que o primeiro que temos que erradicar son esos prexuicios, digamos, racistas ou xenófobos, non? Son persoas absolutamente normal, coa súa propia idiosincrasia, porque son unha etnia distinta, pero que están perfectamente, hai nenos e nenas que acuden con normalidade aos centros de ensino, e é unha convivencia normalizada, e dende logo creo que unha sociedade que se considere madura, adulta e responsable ten que favorecer precisamente esa inserción sociolaboral, sobre todo social, destas persoas. Mentres os plans do goberno local agardan, Rabella xa puxo en marcha algunha mellora nos poboados, como un reforzo na recollida e xestión de residuos.